Ola, boas. Hoxe imos a ler e falar sobre a lectura de Mateo 23. Esta lectura vai acerca de Xesús dirixíndose ao xentío e aos seus discípulos. Así que vou no a ler, aínda que é algo extenso, para os que vaiades no coche ou levedes cascos e logo analizamos. A ver. Entón, Xesús falou ao xentío e aos seus discípulos dicindo: os escribas e os fariseos sentan na cátedra de Moisés. Así que facede e observade todo o que vos digan, pero non fagades conforme as súas obras, porque eles din e non fan. Atan cargas pesadas e difíciles de levar, e póñenas sobre os ombreiros dos outros, pero eles non queren movelas nin cun dedo. Senón que fan todas as súas obras para seren vistos polos demais, pois alargan os seus filacterios e alongan os flocos dos seus mantos. Aman o lugar de honra nos banquetes e os primeiros asentos nas sinagogas, e os saúdos respetuosos nas prazas e seren chamados rabí pola xente. Pero vós non deixedes que vos chamen rabí, porque un é o voso mestre e todos vós sodes irmáns, e non chamedes a ninguén pai na terra, porque un é o voso pai, o que está nos ceos. Nin deixedes que vos chamen dirixentes, porque un é o voso guía, o Mesías, e o maior de vós será o voso servidor, porque calquera que se ensalce será humillado, e calquera que se humille será ensalzado. Pero hai de vós, escribas e fariseos hipócritas, porque pechades o reino dos ceos a todos, nin entrades, nin deixades entrar aos que están a entrar. Hai de vós, escribas e fariseos hipócritas, porque devorades as casas das viúdas, facendo longas oracións como pretexto, por iso recibiredes maior condenación. Hai de vós, escribas e fariseos hipócritas, porque percorredes o mar e a terra para facer un prosélito, e cando chega a selo, facédelo fillo do inferno 2 veces máis ca vós. Hai de vós, guías cegos, que dicides: non é nada que algún xure polo templo, pero o que xura polo ouro do templo contrae obriga. Insensatos e cegos, porque que é máis importante, o ouro ou o templo que santificou o ouro? Tamén dicides que non é nada que algún xure polo altar, pero o que xura pola ofrenda que está sobre el contrae obriga. Cegos, porque que é máis importante, a ofrenda ou o altar que santifica a ofrenda? Por iso o que xura polo altar, xura por el e por todo o que está sobre el. E o que xura polo templo, xura por el e por aquel que o habita. E o que xura polo ceo, xura polo trono de Deus e polo que está sentado nel. Hai de vós, escribas e fariseos hipócritas, porque pagades 1/10 da menta, do aneto e do comiño, e descoidástedes os preceptos de máis peso da lei, a xustiza, a misericordia e a fidelidade. Estas son as cousas que debíades facer, sen descoidar aquelas. Guías cegos que coades o mosquito e tragades o camelo. Hai de vós, escribas e fariseos hipócritas, porque limpades o exterior do vaso e do prato, pero por dentro estades cheos de roubo e de desenfreo. Fariseo cego, limpa primeiro de dentro do vaso e do prato, para que o de fora tamén quede limpo. Hai de vós, escribas e fariseos hipócritas, porque sodes semellantes a sepulcros branquexados, que por fora locen fermosos, pero por dentro están cheos de osos de mortos e de toda inmundicia. Así tamén de vós, por fora parecedes xustos diante de todas as persoas, pero por dentro estades cheos de hipocresía e iniquidade. Hai de vós, escribas e fariseos hipócritas, porque edificades os sepulcros dos profetas e adornades os monumentos dos xustos e dicides: se vivísemos nos días dos nosos pais, non seríamos cómplices deles ao derramar o sangue dos profetas. Así que dades testemunho en contra de vos mesmos, que sodes fillos dos que asesinaron os profetas. Enchede, pois, a medida da culpa dos vosos pais. Serpes, camada de víboras, como fuxiredes do xuízo do inferno? Por tanto, mirade, eu mando vos profetas, sabios e escribas. Deles, a un matarédelos, e a outros crucificarédelos. E a outros azoutarédelos nas vosas sinagogas e perseguirédelos de cidade en cidade, para que recaia sobre vos a culpa de todo o sangue xusto derramado sobre a terra, dende o sangue do xusto Abel ata o sangue de Zacarías, fillo de Berequías, a quen asesinaches entre o templo e o altar. En verdade, dígovos que todo isto virá sobre esta xeración. Xerusalén, Xerusalén, a quen mata os profetas e apedrea os que son mandados a ela. Cantas veces quixen xuntar os teus fillos como a galiña xunta os seus poliños debaixo das súas ás e non quixéchedes. Velaquí, a vosa casa, déixasevos deserta,
porque dígovos que de agora en diante non me veredes máis ata que digades bendito o que ven no nome do Señor. Bueno, pois despois desta lectura vamos a intentar analizar, e creo que algo importante o escoitar a unha persoa que che fala e mostra o seu estado é o tono. En esta lectura Xesús diríxese á multitude e o normal sería que escoitalo de maneira tranquila, con sosiego, pero este non era o caso, xa que viña quentiño duns días no que puxo orden no templo e foi machacado a preguntas polos sacerdotes e fariseos que querían collelo nun renuncio para ter un motivo diante do pobo para matalo. Ese día, Jesús foi claro e contundente acerca da atitude hipócrita dos fariseos. Recoñeceulles o coñecemento da lei de Moisés, pero tamén lles recoñeceu a forma de aproveitarse desa posición no seu beneficio social e persoal, alimentando o seu ego. O que si demostra o seu malestar e condena é a frase «ai de vós», que parece que salta un pouco así da lectura da Biblia, e se repite condenando a súa actitude, e seguro que todos vos recordaredes aos vosos pais dicíndovos algunha vez «ai de ti se faz isto». E claro, eu sen velo non creo que fora porque todo fora ben. Na Biblia leemos que os fariseos sempre as levan, pero a verdade é que as levaban porque tamén compraban moitos boletos para facelo. Para min os versículos 13 e 24 resumen ben o malestar de Xesús coa súa labor e non aprobaba o seu traballo. No versículo 13, espera que o topo. No versículo 13 di así: pero hai de vós, escribas e fariseos hipócritas, porque pechades o reino dos ceos a todos, e nin entrades nin deixades entrar aos que están a entrar. O que quere decir ben fácil para min este, que é como el perro del hortelano no día de hoxe, nin come nin deixa comer. E creo que outro versículo para min importante é o 24, que di: guías cegos, que coades o mosquito e tragades o camelo. Entonces a min este encántame, porque esta expresión sería resumido en darlle importancia ao insignificante e descoidar o esencial. Como di anteriormente en Mateo capítulo 9:13, misericordia quero e non quero sacrificio. E, bueno, estes versículos creo que resumen bastante ben toda esta lectura, e ahora quería rematar cos versículos 37, 38 e 39, que neste Xesús lamenta que o seu povo elexido mate os profetas que el manda, mostra o seu empeño en protexelos e xuntalos como o povo, e a pena por non conseguilo. Finalmente lanza a profecía da segunda venida, que dixe que el virá cando Israel o recoñeza como Mesías. E, bueno, gustaríame terminar orando e dar: sí, Padre, gracias polas túas palabras e porque temos como leelas e escoitalas en liberdade, Señor. Amén.